Aumento de cota do abadexo, os profesionais terán o dobre de cantidade disponible para capturar esta especie, algo que non dará moito oxíxeno ao sector. Recentemente a flota pesqueira galega recibiu unha boa nova. O Ministerio de Pesca aprobou unha resolución na que se confirma o incremento de abadexo disponible para capturar no que queda de 2024. O doble que tiñamos, que non é nada, non? E a pagar a miseria con fame non é normal. Tiñamos 5 kilos por buque día, e agora subiron ao doble, que son 10 kilos, en vez dun peixe 2, non? Iso non nos vai a safar da situación en que estamos metidos, non nos vai a safar económicamente normal, que non é o mismo tomar 5 kilos que tomar 10 kilos, pero a verdade é que pouca cousa. Tal e como está na actualidade o sector, sí que o ve como algo positivo, pero É unha axuda pequena, un peixe que non se pode ir á pesca dirigida. Nós todos os anos tiñamos barcos que se dedicaban ao badeixo a partir deste mes, pois á captura do badeixo con palangrillo e, outros con aparellos, pero é un peixe que sí queda mañado en niños, en vetas, pode quedar en varias artes no palangrillo, no palanque de fondo menos, pero a verdad que 10 kilos por buque día non é. que apunta que os profesionais non están conformes con que sí que se lle poida axustar a cantidade aos barcos que contan co diario electrónico a bordo. Podan tomar o peixe que pescan a marea dos 5 días, que as podan tomar nun día, que sea pesca semanal, en cambio aos barcos que non teñen o diario electrónico, que teñen que pescar día a día, non? Sabemos que agora son meses de inverno, que vai vir mal tempo, é porque un barco, se ten que salir un día ou dous ao mar, porque non pode pescar toda a semana como os outros barcos. Iso é unha cousa un pouco injusta, pero está aí, estamos reclamando que non é normal que fagan eso, non? O tamén patrón maior de Ribeira sostén que xa lle chegaron ao Ministerio o seu sentir a este respecto. Que se fai as normas son para todos. Non porque un teña diario electrónico pode traballar e pode pescar a súa cuota que ten diaria, pode pescar nun día ou de toda a semana. En cambio, outro barco que non ten diario electrónico nin lle pertenece en estes momentos, non pode facelo. Cando mal tempo para todos, e se cada sales un día ao mar, sales un día para traballar, e ao día seguinte non sales ou xa en toda a semana. E iso é un pouco injusto, non? Afirma que o sector seguirá facendo alegacións a esta norma para que todos os pesqueiros poidan traballar en igualdade de condicións.